O sector mexilloeiro galego avanza cara ao futuro. E co obxectivo de realizar a transferencia directa dos resultados do proxecto Apromex aos produtores de mexillón en Galicia, nace Capacitamex. A nosa misión é facer chegar ao sector os coñecementos acadados e as novas ferramentas desenvolvidas para mellorar a captación e a produción da semente de mexillón. Para logralo, a través da web de Apromex, poñemos a disposición do sector recursos dixitais clave. Entre eles, o acceso á información de condicións medioambientais en tempo real, como temperatura, salinidade e vento, a través da batea Sentinela. Destacan especialmente os nosos visores interactivos, o de abundancia de larvas de bivalvo e o visor de mostraxes de mexilla en rocha. Pero a tecnoloxía só é útil se sabemos empregala. Por iso, dende Capacitamex, coordinamos reunións bilaterais, sesións formativas teóricas e obradoiros prácticos para ensinar o uso destas ferramentas directamente aos produtores e aos formadores de acuicultura. Así mesmo, focalizamos a nosa actividade en facer difusión e promover o uso de Moftic, unha aplicación desenvolvida pola Consellería do Mar para rexistrar a captura de mexilla, traballando man a man coas asociacións de produtores de mexillón e os seus produtores asociados. Capacitamex. Innovación, formación e traballo en equipo para asegurar o futuro da nosa acuicultura.